O CIF Coroso impulsa unha nova formación acelerada. Haberá 2 cursos que contan xa con prazas ocupadas para obter certificados de profesionalidade en industrias alimentarias e xestión e logística. O curso escolar desenvolvese con normalidade nos centros educativos da comarca, pero hai un que conta con máis propostas ao longo do ano académico. O CIF Coroso impulsa unha nova formación acelerada que dará comezo o vindeiro mes de febreiro. Hai unha oferta ahora que a Consellería abreu en decembro. Esta vez creo que van a empezar dous certificados de tipo C, non? Que é pola nova normativa. Prevese que hai xente para os dous, porque algúns son alumnos xa que fixeron a acelerada na quenda de setembro a decembro, a xaneiro, mellor dito. E agora en febreiro comezarán a formación para obter un novo certificado de profesionalidade. As profesionalidades son da rama de industrias alimentarias, o sea, da familia de industrias alimentarias. Un era de control de calidad, vale, na industria alimentaria, que é o que remata ahora, e agora empezarían, volves a reeditar de control de calidad na industria alimentaria, que xa parece que hai matrícula, e tamén empeza o de xestión e logística na industria alimentaria. Entón, é unha formación moi dirixida a xente que traballa, moi específica, con bastante inserción laboral, sobre todo xente que está traballando nunha empresa e se quer formar para promocionar na empresa. Xa que se trata dunha formación dirixida a persoas que están no mercado laboral. Se quer seguir formando e promocionando, como dixen antes, na empresa. É unha formación moi dirixida, corta, entón, é unha oferta moi interesante, a xente é moi atractiva para moita xente. Polo que se desenvolven nun horario específico. Son 4 horas pola tarde, 20 horas a semana, os 5 días a semana. Durante, por exemplo, a que empeza agora sería de febreiro a xuño, incluídas 150 horas de prácticas. Hai algunha xente que xa valida as prácticas porque ten experiencia profesional e outra non. Agora, por exemplo, irían a prácticas os que fixeron a quenda de setembro a xaneiro. Grazas a esta formación acelerada, o CIF Coroso amplía a oferta formativa para persoas que queiran seguir estudando mentres traballan.